Eu, como xa dixen, eu vou asistir ao que é as medallas de Galicia o día 24, o que é tradicional, o que é lóxico, e o que non asistín, evidentemente, é a un acto feito a mantenta, preparado ad hoc, única e exclusivamente para branquear a monarquía. Eu, a verdade é que estou, nestes momentos, podo dicir que abrumada pola resposta, pola cantidade de xente que me fixo chegar as súas mensaxes de que está de acordo, xente moi diversa, moi diferente, que cree que non se pode seguir afondando nos privilexios da monarquía e que non entende, ademais, que se fagan dous actos separadamente, non? O acto das medallas, que é o día 24, onde xa digo, asistirei como fago regularmente, é un acto especial para a coroa. Neste sentido, xa digo, nos comunicamos esa non asistencia a este acto, pero insisto que iso é algo moi diferente. A miña posición institucional será estar, como estive sempre, volverei a estar o día 24 de xullo, na tradicional recepción das medallas de Galicia. Eu creo que todo o mundo ten que preguntarse nestes momentos son os méritos que concorren para levar esas medallas e neste caso si eses privilexios de facer un acto específico, un acto diferente, ten algún sentido. Entón, creo que esas son as cuestións relevantes que poderíamos, pero insisto que desde un punto de vista institucional o Concello de Santiago estará nesa entrega das medallas Galicia.